Ola, boas, son Raúl Liñares. Sou o presentador de O Falar da Rúa en Radio Escaparate e hoxe vamos a falar de orquestas e discotecas. A ver que opina a xente. Vamos alá. Ola, boas, como te chamas? Ola, chame Manuel. Vale, encantado de conocerche. Que che gusta máis, orquesta ou discoteca? Eu diría orquesta. Orquesta, por que? Tens algunha razón? Bom, basicamente porque en sitios cerrados con moita xente agobiame moito. Entón, na orquesta... O sea, ti preferes aire libre? Ten algo que ver tamén co botellón? Pode ser, pode ser. Tamén. Podo decir o mismo. Pero bueno, que orquesta che gusta máis? A ver. Se tengo que facer un top 3, como dominicano, París de Noia, Panorama. Algunha razón de por que che gusta máis o combo? Sen máis, parece máis divertida. Parece máis divertida. Pode ser polo estilo de música, quizás? Non, porque ao final todas tocan a mesma música, a mesmo igual todas. Bueno, exactamente non. O combo é máis estilo latino, logo Panorama e París de Noia son máis pum pum pum, sabes? Usan todas músicas latinas de reggaetón e as adaptan a su modo. Que estades bailando? Por supuesto. Aquí disfrutando... ¿Qué tal? ¿Cómo estamos? Bueno, por si non o sabedes, estes son os chavales de Postdata que nos acabo de encontrar aquí na facultad e dixen, hostia, pois vades a participar na sección, non? Mira, venme moi ben que estedes bailando, porque deso vai máis ou menos a pregunta. Que vos gusta máis, orquesta ou discoteca? Orquesta. Ninguna. ¿Puedo hacer un apuntamiento? Esto es Radio Escaparate Infinity War. Isto é a Radio Escaparate Infinity War. Crossover. Vale. Non o había pillado de primeiras. Pero bueno, estamos falando dunha cousa moi principal, que é orquesta ou discoteca, que preferides? Dixestes que orquesta. Eu é que non saio de festa. E por que non? Non sei, xente, sonido, ruido, non me gusta. Bueno, pero, joder, está ben salir de vez en cando ou non? No, sí, pero a ver, tampouco son moi especial. Quero dicir, sí, está ben sair de vez en cando, ver xente e todo eso, pero non teño ni idea de que eu vou onde vai a xente. Vale, sí, eso, de feito, é unha resposta que me suele dicir moita xente de por que lle gusta máis unha orquesta ou outra. Pero bueno, ti sí que me dixeches orquesta con convencemento. Orquesta sí, porque bailas aí ca xente, ao aire libre, e que na discoteca é unha puta merda, pitido, a merda. Bueno, fago a mesma pregunta que o compañero que lle fixen antes. Ten algo que ver tamén co estilo de música? Home, co estilo de música non, porque o das orquestas que... Da Panorama e o como dominicano, pois non me gusta un carallo, pero se hai que bailar, bailase. Está ben. Entonces, ti non me poderás facer un top, non? Das mellores orquestas de Galicia? Non. Nin de plas. Ni siquiera a millor. A París de Noia. A París de Noia, pero por que a París de Noia? Todo o mundo me di a París de Noia, a mí parece unha copia da Panorama e do combo. Porque de Noia. Hola, boas chicas, como vos chamades? Lucía. Bianca. Alba. Antía. Vale, perfecto. Vamos facer unha pregunta. Que preferides? Orquestas ou discoteca? Orquesta. Orquesta. Orquestas. Orquestas. Orquesta, está claro, non? O sea, eu tamén... Oxe houbo... Pero vamos, que todo o mundo prefire orquestas. Pero bueno, vamos a preguntar por qué, non? Por que vos preferides orquestas? Simplemente polo espectáculo que fan. Sinceramente, prefiro ver alguén que interpreta as súas versións das cancións que poñer un disco, porque iso tamén o fan na casa. Entonces, basicamente, gustame ver as cancións que están de moda nas voces de outros cantantes. Sí, a verdade é que estou bastante de acordo con eso. Vos, chicas? Eu igual, polo espectáculo que fan e ademais porque é como máis cercano para estar cos amigos e así, como que pasas moitísimo mellor. Sí, ademais as verbenas está guai porque podes ir super arregladas, super tiradas. Estou máis acostumbrada a salir de discotecas, entonces pues, cando teño oportunidade de ir a orquestas, pues, sales un pouco do máis habitual, que é para min. Bueno, algo me contaron por aquí que temos a un experto en orquestas. Podes nos decir por qué? Basicamente, gustame moito. Empecé a seguilas así como fai 4 anos ou 5. Entonces, verbena que queda cerca, verbena que vou. Que orquesta é a mellor de todas? A mí gustame sinceramente, personalmente, polas versións que fan e tal, Cinema. E París. Son de Cinema de París. Cinema este ano pasado estuvo moi de moda. O sea, mellorou moitísimo. Pero así das importantes como Panorama París, con cal te quedarías? Quédame ca París. Sinceramente, ca París. Da temporada, polo menos da pasada, sí, gustoume máis a París. Bueno, teño que dicir que sou máis de combo. Vos, chicas, que tal? Pois eu este ano a París non me gustou, Panorama aburriume, Combo tamén. Non te sabería dicir, Palladium gustoume, porque ademais tiñamos... Palladium? Cal é esa? Eu nunca vin esa. Vale, pois hai unha orquesta que se chama Palladium, que vos la recomendo a todos porque conocemos ao guitarrista. Pola zona de Santiago non vin Palladium en ningún lado, ningún cartel. Non, mas sempre van para baixo, sí. Bueno, e vos? Que
Bueno, a ver, o combo está guai. Creo que ahora está un pouco en decadencia en comparación con anos pasados, pero entre París e Panorama, a ver, Panorama é máis, diría que é máis espectacular no sentido de show e así, pero non cantan máis de 30 segundos ninguna canción, entón cando estou aí empezándome a motivar, adiós la motivación, a París polo menos fan as versións un pouco máis largas, ainda que é en todo un pouco mesmo, pero bueno. Coincido con eso porque, por exemplo, a Panorama como que xa me cansa un pouco, porque é como sempre o mesmo. Andábamos preguntando por orquestas, por discotecas este ano. Queríamos saber máis ou menos que prefieres, se salir en discotecas ou salir en orquesta. Eu mellor un pub, e ser roqueiro heavy mellor, porque orquestra xa me parecen un pouquiño de vellos. Entón, mellor un pub, unha orquesta, perdón, un pub, ou unha cafetería, agora xa vai vello. Entón, claro. Pero hai orquestas que tocan rock, exclusivo, ademais. Sí, pero xa non son a típica de, digamos, de verbena. Xa tes que a mellor en algunha discoteca. E quen sodes, que non vos conozo? Seguro que non nos conoces? No. Seguro somos Radio Escaparate, sección do Falar na Rúa. Pois facedes un traballo fenomenal. Así que zúmbate, busca